Connosco temos a Ana Blanco, que é arquitecta urbanista, e tamén se dedica a comunicación en redes. Temos a Marta Núñez, que é arquitecta, está no mundo da administración, que para mí polo menos é como o máis alleo, que teño moitas ganas de ver a súa presentación. E temos a Lara Lars, que é arquitecta e aparte se dedica ao mundo plástico visual. Entonces agora vamos a explicar un pouco que fan cada unha delas e despois debatimos. Eu son Ana Blanco, tamén como subperfil, pois mira de novo, que un pouco esa parte que comentaba Laura de comunicación ahora mesmo nas redes. E, bueno, aí poño un pouco o que son, entre comillas, no? Que son na parte profesional. Estudiei arquitectura e fixen un posgrado en urbanismo, un pouco que me dedico no meu traballo de 9 a 7, traballo en consultoría para a administración pública en relación a estrategias urbanas. Logo, bueno, despois das 7, o que me dedico é a facer contido en redes sobre un pouco divulgación sobre arquitectura, urbanismo e decoración dende aquí, dende Galicia. Primeiro, esta parte de planificación urbana estratégica, eu creo que é algo chulo de contar, porque polo menos a min na carreira non me contaron o que isto era, e creo que ademais, dende a práctica profesional, moitas veces non se coñece esta parte, non? Coñecemos como urbanismo pola parte dos plans xerais ou da planificación urbana como tal, e hai outras ferramentas que son un pouco máis áxiles, non, entre comillas, que o que fan o que facemos nós, por exemplo, traballar cos municipios para desenvolver políticas, como comentaban antes, non, políticas que muden as cidades en tempos, nos tempos que estamos agora, non máis rápidos, porque ao final o planeamento urbano pois delimita un pouco os tipos de solo, que se pode facer e demais, pero hai unha parte da política que tamén decide pois se unha rúa se fai dunha maneira ou de outra, se nun lugar se coloca un auditorio ou un campo deportivo, ou, bueno, moitas decisións distintas, non? E isto é importante tamén resaltalo, que ao final as decisións que se toman a veces están apoiadas en planificación, que é o interesante, que non se tomen por unha vontade de un momento ou por unha idea de repente fantástica, senón que sexan pois unha idea do territorio de como queremos ter o noso territorio de aquí a 5 ou 10 anos ou 20, o que sexa. Bueno, poño aí unhas imaxes que son a maiores dos planos, no? Dos míticos mapas que facemos de diagnose técnica, como facíamos na carreira en urbanismo, no? De diagnosticar cales son os datos que temos dos territorios. Tamén hai unha parte moi importante que se queda fora deses datos, que é, por eso digo municipios e non concellos, porque ao final o que crea un territorio non é únicamente a acción municipal, ou a acción dun concello, senón que hai moitas entidades traballando niso, moita xente traballando niso, creando cidade, creando territorio. É moi importante pensar que esa acción colectiva é a que pode conseguir chegar a cidade ou a vila que queremos no futuro. É dicir, un concello pouca capacidade ten, agora mesmo, por desgracia, para mudar certas cousas, pero entidades sociais, entidades culturais, entidades deportivas, que están realmente facendo cousas nos municipios, teñen moita capacidade de acción. E a min unha parte que me encanta do meu traballo, traballar nesa parte de gobernanza e de buscar accións compartidas. E logo, bueno, a segunda parte é a de, mira de novo, é a de crear contido en redes, que comezou un pouco porque tiña pois un piso baleiro, pensei en enchelo de mobles de Wallapop, e a raíz de aí pois fun compartindo en redes sociais esas cousas que eu atopaba, que me parecían maravillosas, e que me parecía que a xente, pois igual que non podía acceder a marcarse certo moble de que costaba X cartos, non? Pois que podería haber en Wallapop unha opción de aportarlle estilo ou deseño a súa casa sin realmente ter que gastar unha barbaridade. Entón, bueno, comecei por aí, e a realidade é que logo foise convertindo nun perfil un pouco máis personal, diría, no que comparto cousas de arquitectura, pero tamén de urbanismo, tamén de decoración, pero dende a parte un pouco de divulgación, de dar a coñecer cousas que creo que moitas veces non se coñecen máis alá dos nosos círculos, non? É dicir, abrir un pouco a arquitectura a poboación en xeral e que realmente parece que lles interesa. Quero dicir que coñecer o noso urbanismo, a nosa arquitectura, a nosa decoración, a nosa historia un pouco tamén é algo moi importante. Bueno, o propósito era un pouco este, non? Como mirar de outra maneira ou mirar con outros ollos o que xa temos aquí, porque moitas veces miramos cara fora a eses
eses sempre, eses grandes arquitectos, no? Que tal, e realmente aquí temos moito que mirar, moito que remirar, digamos, e que reaprender do que xa se fixo. É un pouco isto, grazas. Perfecto. Dentro de tempo, ademais. Bueno, Marta, cando queiras. Pois nada, non sei se voi. Sí. Perfecto. Pois nada, eu son Marta Núñez, son arquitecta municipal nun concello máis ben pequeno, de uns 10.000 habitantes, aquí en Vilanova de Arousa, aquí no Salnés, a maioría seguro que o coñecedes. Eu me dediquei a isto desde pequena, sabía que quería, e logo xa na carreira, que quería dedicarme á administración, porque a miña familia é verdad que case todos son funcionarios, cada un na súa rama, médicos, profesores. Eu quería hacer o servicio, a arquitectura como un servicio público, non? Eso é o que fai unha arquitecta municipal. Para mí, a arquitecta municipal é axudar aos veciños desde o servicio público. A arquitectura está claro que é edificar, é construir, pero tamén é axudar a xente a que poda realizar o que eles queiran, non? Entón, eu creo que podemos mellorar a cidade e as relacións dos cidadáns, tanto no espacio público, tanto nas súas obras, o que quere facer, as empresas e todo, ese é o meu lema, non? Poder axudar. Vamos a facer así algo cortiño, pero mira, é un impacto invisible. É verdade que o que se me pasou hoxe ao chegar aquí, eu non coñezo as compañeiras moitas veces que traballan no Concello de Vilanova, eu estou detrás do ordenador, non coñezo os arquitectos, moitas veces tampouco os promotores, o 90% das licencias que se solicitan no Concello non os coñezo, non? É un traballo moi invisible. Hai moita xente que hasta pensa que solo o alcalde o que dá as licencias, non? E entón se enfadan comigo cando ás veces lle digo que non, que van hasta él porque pensan que non estamos aí, non? Pero o que quero deixar claro é que nós como arquitecto municipal non somos o enemigo, senón o que queremos é dar pé a todas as oportunidades que podemos sacar adiante dentro dun concello. No caso do meu é un concello máis pequeniño, somos un servicio de urbanismo cada vez máis pequeno, agora mesmo, como lle contaba aos compañeros, estou eu soa, non hai nadie máis, non teño nin administrativa, o compañeiro xurídico agora é o secretario do concello, pero aínda así, podo dicir que eu cando me marchei onte do concello quedou todo vacío, quedou a mesa vacía, ou seja que os veciños teñen a súa resposta máis ou menos o día, non? E iso é o que di a seguinte exposición, non? Ser eficiente, que é ser eficiente? Aí son as táboas das licencias que solicitudes de licencias, comunicacións previas, veis que a actividades a xente sí que é máis reacia a solicitar as actividades, pero bueno, a cousa é dar contestación a xente, non? Vedes aí un cronograma sinxelo do noso traballo, nosotros recibimos as solicitudes dos veciños, as revisamos, as informamos e de aí pasa a xente de goberno. Non que, como decía antes, non somos o inimigo, non? Pero sí que queremos dar respostas claras a cousas que rápidas para que os outros arquitectos estén con nós, para que nos podan contestar, non? Eu cando informo un proxecto me gusta poñerme en contacto xa co técnico, se que lle falta algo, se non, resolver eso coa máxima rapidez posible, porque é verdade que un veciño cando ti lle contestas de forma rápida anímase a solicitar os distintos permisos e todo. Se tardas moito en contestar, eles pasan de pedir e logo pasa o que pasa, ou vai onde o alcalde o ti vai facendo, non? Que tanto estaba antes de moda, pero bueno, xa podes ver aí todas as miñas frases, non os vou ler todas. E como os dicía, a arquitectura como un servicio público, non? Para mí é o máis importante, que quero daros o traslado e aí aparecen as miñas satisfaccións, non? E a última de todas, que cidadáns, empresas e profesionais atopen unha administración eficaz e próxima. Eu son o máis próximo que se pode estar, temos atención ao público case os 5 días, queremos ter un trato cordial para que a administración non parezca ou non este tan separada do que é a vida das persoas, non? Porque a cidade ao final a facemos todos.
eu creo que é o mellor que podemos ter. E aquí quería deciros que efectivamente non hai unha única forma de ser arquitecta, estamos máis acostumados a todas esas exposicións e as formas de que ser arquitecto é deseñar e proxectar, pero aquí, bueno, tedes un montón de exemplos, non? De que a arquitectura non é que as arquitectas son só construir. O éxito profesional non ten só unha definición, cada un pode ser exitosa e cada unha destas mulleres é exitosa no seu ámbito, entón é moi importante saber que hai máis formas e como poño aí abaixo, eu empecé a traballar nun estudio, tamén é verdade que eu acabei no 2012, estaba moi complicado traballar nos estudios de arquitectura, non había tanto traballo e o que desenvolvía ali non tiña o valor que eu creo que lle estou dando a administración, a traballar na administración e poder axudar a xente sinto que teña máis valor o meu traballo que traballar nun estudo no que en aquel momento era máis económico terme a mí gratis que comprar unha dobladora de planos. O sea, creo que teño máis valor aí e que podo dar máis alá. E como conclusións, temos aí moitas conclusións, non? Pero hai que saber que a arquitectura non só é edificar, é xestionar, coordinar, escoitar, negociar, planificar, tomar decisións, e aí intento estar do lado do veciño, pero tamén intentar axudar a administración. Como dicíamos antes, a política é super importante, pero tamén alguén ten que chegar coas ideas ao político, non? Decirlle, isto va mal, isto non va mal, podemos crecer por aquí, podemos facer moitas cousas. Nunha das fotos anteriores saíamos que fomos co Concello de Vilanova, fomos hace uns días a Alemania a coñecer o seu traballo como nos centros de talasoterapia. Tiven que aprender moito para poder agora facer o primeiro centro de talasoterapia público que estamos a construir no Concello de Vilanova. O sea, non é só informar ou estar detrás dos papéis, senón tamén intentar que o Concello mellore todo o posible, non? Entonces, pois eso, hai moitas maneiras de ser arquitectas e todas son igual de necesarias e de válidas, non? E por último, a última frase é facer posible que as cousas sucedan tamén é facer arquitectura, non só as obras. Todo o que se poda conseguir, eso tamén é arquitectura porque é a nosa forma de ver as cousas. E nada, moitas gracias. Moitas gracias. Vamos con Lara. Hola, bueno, pois nada, meu nome é Lara Lars, son arquitecta, traballei de arquitecta, primeiro pois en concursos, que é máis o meu perfil, non? Como analizar e buscar ideas e intentar como convencer a xente. Despois tamén traballei nun estudio de Londres facendo visuais e despois xa como encontrei o que máis me gustaba que era pois as reformas, no que estuve traballando uns cantos anos que ao final é como coller iso que xa existe e facer unha vivenda nova con esas construccións xa existentes, non? E iso é un pouco parecido pois o que fago agora, que ahora mismo realmente me dedico, son artista visual especializada na ilustración e a técnica que utilizo para facer esas ilustracións é o collage. É un pouco iso, non? Pois coller todas esas imaxes de enciclopedias que xa non se utilizan e crear pois novas narrativas co meu traballo. Aparte, eu penso que son visual, que o mundo das imaxes é a mellor forma para min de comunicarme, que o collage é a miña linguaxe. Igual que cando falo castelán non teño moito acento galego, sí que creo que cando falo collage teño un estilo moi marcado, ese sería o meu acento, non? Teño un acento moi marcado porque creo que o meu traballo facilmente recoñecible cando se mira. Claramente, pois, nas miñas ilustracións, pois, pola miña formación sempre aparecen pois arquitecturas brutalistas. Eu son dunha zona de canteiras, de Salceda de Caselas, que está entre Tui e Porriño, e crecín nun entorno de canteiras, e as canteiras sempre digo que son como montañas brutalistas. Se pensades nunha canteira como é, para min son edificios brutalistas literal. E tamén, para ir desde Salceda a Vigo, a día de hoxe, durante toda a miña infancia, se pasa polo medio
dun polígono industrial, e creo que iso tamén marcou moito para que, pois, que me fascina a ciencia ficción, os ovnis, todas esas estructuras así un pouco raras, non? Eu empecé tendo un estilo moi marcado, pero eu sempre digo que eu non decidín ser ilustradora, artista, dedicarme a nada disto. O único que era coleccionista. Somos unha xeración que nos educaron bastante a coleccionar os monecos dos ovos Kinder, os chupetiños, os tazos, eu coleccionaba todo iso. E tamén a nivel gráfico, empecé ca colección da miña nai a aprender a ler as imágenes, porque creo que no collage como xogar coa información, co poder previo que teñen as imaxes. Eu coleccionaba as imágenes e simplemente o que me pasaba é que chegado un punto cando xa dende os sellos, as postais, as revistas antigas, veía os anuncios das mulleres dos anos 50 e 60, estou falando de fai anos, aínda non volvera outra vez o feminismo, eu o que miraba era que as mulleres parecían moi felices, a min gustábame a súa estética, pero parecían moi felices vendendo esos electrodomésticos, non? E, sin embargo, os homes, cando salían nos anuncios, sí que eran como os protagonistas, tiñan aventuras, tal, eu dicía, pero por qué? O sea, non me sinto representada, eu tamén quería que as mulleres fosen o centro, que tivesen aventuras, inquedanzas, non sei. Polo único polo que eu empecé a facer colas, aparte de que eu empecé a facer colas, na carreira, estaba de Erasmus en Italia, deronme un premio, o premio foi irme a Barcelona a facer un workshop á Universidade de Barcelona, e aí o primeiro exercicio que me puxeron foi facer un collage para explicar a idea do proxecto que iba a facer. Parecemos unha forma super sinxela de explicarme, e a partir de aí na carreira sempre fun facendo colas para explicar as ideas, pero xa unha vez que estaba traballando pois xa non tiña moito sentido facer colás, entón empecé a facer iso pois dunha forma máis personal, intentar cambiar esos referentes visuais simplemente para que as seguintes nenas nerds como a min que coleccionasen imágenes, pois encontrasen uns referentes un pouco máis motivadores, non? Porque na verdad que a min non me motivan moito pois esos anuncios. Aparte diso, tamén empecé un pouco a vez a contar historias que me pasaban a min. Eu son bastante tímida, lenta de respostas, era unha forma para min de expresarme, e como empezou a época das redes sociais, fai moitos anos, ou cando o Instagram era outro mundo, pois empecé a compartilo nas redes, e tiña pois ese estilo como tan marcado que foi un pouco que chamou a atención, e era a miña forma pois de relacionarme co mundo, non, de expresarme. A raíz de iso, a verdad, ao longo destes anos tive moita sorte e fixen moitísimos traballos, tanto gráficos como por ser artista con distintas institucións, museos, de todo tipo, e sí que é certo que o meu estilo, que era moi marcado, pois foi collendo a base de traballar e de profesionalizarme no mundo da ilustración, pois tamén tuven que aprender a que o meu traballo tivese distintas aristas e que fose pois máis flexible, non só edificios brutalistas, mulleres e colores pastéis, pero bueno, creo que ainda así é bastante recoñecible. A día de hoxe, pois bueno, pois estou máis especializada no mundo da ilustración, que pois para distintas revistas, estou ilustrando varios anos para o Vanity Fair, para distintas revistas de distintos tipos, que creo que cando ilustras artigos, por exemplo, é como o traballo máis puro de ilustradora, porque para min é como traducir literalmente o que están contándonos nese artigo a imaxes, non? Pero sí que é certo que unha das partes que máis me gusta é facer as cobertas de libros, que non é tanto como traductora, sino pois ten ese punto bonito de que tens que facer algo que sea moi chamativo, que vai a estar nunha librería ou nunha biblioteca, ten que chamar a atención frente aos outros libros, e tamén me gusta utilizar, non fago a portada da mesma forma, analizando un pouco quen vai a comprar ese libro, non sei que a historia vai ser un pouco máis intimista ou que a xente se vai sentir máis identificada, pois intento non pôr a cara para que ti lle poñas visualmente a cara que queras, ou hai outras veces que podo ser máis conceptual. Pareceme nunca a forma de facer as cobertas de libro igual, ás veces fago cobertas a partir do título, ás veces teño que ler o libro, ás veces danme un briefing un pouco máis traballado, entón pareceme divertido. E aparte dos encargos do oficio de ilustradora, creo que tamén son artista visual porque gústame expresar as cousas que me preocupan e as cousas que para min son importantes. Outro día, un
un rapaz nun taller díxome: Elena, ti sabes que fai moitos anos eu dinme conta que o edificio de Torres Blancas, que eu fixo un colás con pondolle uns ovnis encima, porque eu penso que é o omniporto de Madrid. Ten 11 anos xa ese colás, díxome: ti sabes que eu dinme conta, levo anos vivindo en frente dese edificio, e dinme conta que ese edificio era importante porque fai moitos anos mirei nunha tenda o teu colás co edificio e os ovnis encima. Joa, fíxome moita ilusión, a verdad. Entón, creo que tamén, pois, non sabes nunca, creo que está bonito como se podo camiña arte, pois, por o foco nas cousas que me importan, non? Sexa o feminismo ou as cousas públicas, como a escola pública, ou o cartel que fixen para o salto de defensa do Altri, ou a imaxen da manifestación da vivenda, que creo que case todo o mundo que estuvo nunha manifestación da vivenda pois sabe a importancia que ten ese momento cando a xente move as chaves, non? Eu creo que tamén se pode ser política dunha forma onírica e poética como é a miña arte. E tamén ser artista pois permitiume traballar en diferentes, o sea, desde ser comisaria para a Fundación Mafre ou traballar para distintos museos que nunca pensaría, e tamén estuve como 5 anos traballando en Radio Nacional nunha sección donde pois falaba de cousas artísticas e da arquitectura, pero mezclando con algo que me gusta moito tamén, que é a música. Entón, é divertido. Eso é o meu traballo, máis ou menos. Bueno, moitas gracias a todas. Tedes uns perfiles chulísimos. Enhorabuá a quen os seleccionou. E bueno, agora eu voume remontar un pouco máis atrás, unha cuestión que creo que nos pode apelar a todas, que é por que arquitectura, non? Ese momento que quizá a veces xa penso, xa teño unha idade, por que sigo pensando no momento de por que decidín estudiar a carreira, non? Entonces, sempre se plantexan como tres opcións, non? A, por vocación; B, porque quería exercer unha profesión liberal, ben remunerada, a satisfacer os meus gustos caros; e C, para seguir debuxando. Entonces vamos a analizar rapidamente todas estas opcións. A vocación, no meu caso, aquí hai xente de todas as xeracións, no? Pero no caso da miña xeración era moi importante este xogo, os Sims. Había xente que se dedicaba máis ao momento de construir a vivenda e xente que se dedicaba máis ao tema de vivir, non? Pois eu lle dedicaba máis tempo a construir a vivenda, entonces decidín, aquí hai algo. A profesión liberal é ben remunerada. Bueno, cando eu empecé a carreira en 2006, e tiña un pouco esta imaxe, no? De que eu iba a ser este tipo de persona, vestida de negro, ben pagado, unha cousa como, bueno, yo arquitecto, no? Pero a realidade dos arquitectos da miña xeración un pouco máis isto que, bueno, que te atopas xa cunha idade e que non tes un futuro demasiado prometedor, non? Porque desde que no segundo ano que entrei, o sea, en 2008, todos sabedes o que pasou, e as clases se convertían nun debate de que vai a ser de nós, non? Entonces, a C, no meu caso, é a opción correcta, que no caso delas pode ser esa outra vía que necesitamos para, bueno, para completar a nosa persona a nivel personal ou ben a nivel laboral, e no meu caso sería para seguir debuxando. Entonces, isto para mí sempre supuxo como unha dúbida, non? Quizá me equivoquei de carreira, se tanto me gusta debuxar ou o necesito para expresarme, pero ao final me parecía unha excusa, pero ao final descubrín que eran referentes que podía aplicar o meu uso profesional. Entonces, por exemplo, ter unha youtuber actualmente desaparecida, pero bueno, non desaparecida, pero xa non se dedica a subir vídeos. Para min é importante porque esta rapaza como que é divulgadora de arquitectura, pero dunha maneira que chegou a toda a población, que os rapaces que consumen YouTube, ¿no? Por exemplo, ela fixo, en lugar do modulor de Corbusier, fixo co Q de Kim Kardashian, ¿no? Como que leva iconos pop a arquitectura. Se dice moito dela que mezcla a alta ca baixa cultura, ¿no? Daría un compi de facultade que se fixo panadeiro. A min estas cousas me daba a vida cando dubidaba de estou no sitio correcto. Sí. Maya Kapusky, Maya Kapusky, que veu unha FETSAC, e ela estudiou Bellas Artes, pero nos deu un discurso moi inspirador no sentido de que ela, durante toda a súa carreira, aproveitou os erros para crear, non? Por exemplo, nos contaba que ela lle gustaba xogar o FIFA,
pero que deixou de interesar o xogo e o que lle interesaba eran os xestos que facían os xogadores cando non marcaban gol, non? E a partir de aí construiu un proxecto, como tema de non deixar pasar nunca unha oportunidade. E máis adiante xa descubrín a este perfil cando me empecé eu a relacionar co mundo da moda, que é Virgil Abloh, que é como el malo final das mocatrices, non? Porque ele era arquitecto, DJ, diseñador de interiores, o sea, de todo. E ten un libro con frases e no que dice todo isto. Nos primeiros días na Escola de Arquitectura dixéronnos que un arquitecto debía ser un profesional todoterreo. Iso foi todo o que necesitaba escoitar. A partir dese momento souben que non necesitaba abandonar o meu amor por Wu-Tang Clan, Green Day ou Mies van der Rohe, senón que debía integralos todos xuntos. Entonces, para min isto foi como a confirmación de que, como nos pasa a todas nós, que o dominar diferentes campos nos dá certa liberdade, non? No que en algún momento para mí pudo parecer me estou desviando quizá do camiño, creo que en realidade é unha virtude para poder interactuar mellor co mundo, non? Entonces, por eso poño aquí que o multitasking para min é unha liberdade. Entonces, como eu, me dedico un pouco ao meu traballo profesional é diseño, pero en comunicación me dedico a facer vídeos de humor falando do tema da vivenda, a raíz do cual me surtiron oportunidades profesionais, por eso isto de que nunca sabes que tontería, entre asteriscos, te pode achegar o traballo dos teus soños. Entón, agora imos a falar un pouco de todas estas cuestións. E creo que esta é a primeira e máis importante, que é ir máis alá do proxecto arquitectónico. Elección ou necesidade. E con isto, quero que falemos un pouco de si credes que vos salistes un pouco do camiño que se supón que temos marcado de construir por necesidade, polo contexto. Bueno, tú comentabas que tamén era un momento difícil, o sea, que non había moitas oportunidades laborais, ou é unha cousa vocacional tamén? No meu caso, por exemplo, na parte do urbanismo foi vocacional, o sea, creo que ao final da carreira descubrín a Jane Jacobs, pasábame como as clases de construcción e tal, lendo o libro, o sea, realmente aí como que me demostrei que o que me gustaba era esa parte, e logo esta nova faceta, digamos, da divulgación, diría que tamén, o sea, non considero que fora por necesidade, senón que foi por elección, porque sí que creo que como que durante a carreira tocamos tantas cousas que de repente cando sales parece que meterte nun sitio a facer unha única cousa a veces como pecha moitas portas. Sí, como que te apetece, ¿no? Facer outras movidas diferentes. Entón, eu creo que é un pouco iso, que non creo que é algo común, que non sabemos estar quietos, non podemos estar nun mismo sitio facendo o mismo todo o rato, e iso fai pois que abras outras portas, eu creo. Marta? Pois eu creo que no meu caso é unha combinación das dúas, non? É verdade que un mercado laboral influe na túa trayectoria profesional, non? Pero é verdade que a formación arquitectónica te dá unha visión moito máis ampla de que non é só diseñar e que podes meterte noutros ámbitos, non? No meu caso, pois eu non traballo proxectando, senón traballo máis co parque xa edificado, coa cidade e co territorio. Entón, eu creo que sí que é vocacional, porque eu sabía que quería traballar na administración, eu imaginaba máis lonxe, non? Primeiro traballar no estranxeiro, coñecer máis cultura, tal, pero ao final, se digo, se é o que me gusta, estou perdendo tempo, porque desde o 12 que acabei hasta o 2017 non empecé a traballar nun concello, pois era a oportunidade de seguir o que verdadeiramente quería. Xa, e tamén é verdad que nós temos o mellor o imaginario de que na administración hai como certa estabilidade, non sei se pode ir tamén por aí a cousa. Sí, non, a verdade é que a estabilidade non, hai xente que sí que di os horarios, tal, bueno, eu casi traballo casi 24/7, o sea, chámame a todas horas do día. Pero non era ese o caso, non era a estabilidade. A mí, de verdad, que me gustaba o servicio público. Entón, me tirei a piscina. Dá gusto escoitar isto. Vamos a empezar xa. E no teu caso, Lara? Eu creo que o que me pasou é que me puido a curiosidade, o sea, porque sí que estaba traballando e sí que
non era tan monótono, ao final, cando levas como os teus clientes dentro do estudio, pois tens que facer dende psicólogo a vendedor de, eu non sei, de moitas cousas, e gústame porque ao final é un traballo moi amplio, pero creo que sí que ao final sempre fun un perfil moi artístico, o estar combinando as dúas cousas e ter ao final tamén un carácter un pouco perfeccionista, sempre te dá a impresión de que non lle estás dedicando o tempo que necesita a calquera dos dous oficios, e pude-me a curiosidade de probar a ver que pasa un ano, pero non volvei. E pregunta, curiosidade, xa utilizabas de alguna maneira esta maneira túa gráfica de expresarte na carreira? Sí, era o que contei antes de indo a este workshop en Barcelona. O primeiro exercicio que nos pediron foi facer o collage para explicar a idea. Entón xa, cando volvín despois á universidade, sempre explicaba os meus proxectos con collage, e a xente lle facía xa gracia, porque, bueno, sempre era así un pouco humorístico. E despois o traballar, pois, o non poder darlle, o sea, evidentemente os clientes non lles facían collage, pois suplino utilizando para min para xa máis a parte personal. Claro, sí, é como que necesitamos unha vía de escape, non? Sí, e aparte necesitaba facer algo con todas esas cousas que acumulaba, non? Todos os papeliños postais, todo eso. Xa. Guai. Bueno, vale, este tema. Arquitectura como profesional todoterreo, virtude ou risco? Porque é verdad, supoño que todos tedes escoitado bueno, esto do intrusismo laboral dos arquitectos, que facemos de todo, non acabamos de facelo todo ben, que se hai que facer un logotipo facemos nós, se hai que facer unha ilustración a facemos nós. Entonces, un pouco, que percepción credes, o sea, credes que é unha virtude, un risco? Credes que chegamos a tantos sitios como creemos que chegamos ou... Para mí moitas veces é un risco porque, o sea, no meu traballo nunha consultoría na que, bueno, hai unha sección que é a consultoría urbana, pero hai unha gran parte que é consultoría, como coñecemos, consultoría. Realmente eu noto iso, que de repente chamanme para facer cousas en plan literal, o sea, maquetar un documento, que como... Claro, como eres arquitecto, lo claro, bien. O sea, de repente sei maquetar porque estudié arquitectura. Sí. Ou teñen un tema relacionado coa construcción e preguntanme a min, como que o sea, sei que igual parece por ser arquitecta que eu debería saber disto, pero que non teño nin idea. Entón, pareceme tamén un pouco un risco nese sentido. Pásame agora coas redes sociais tamén, que a veces falanme e pregúntanme podes facerme un proxecto? E que non sei como explicar que non sei facelo, o sea, que non sabería. Entón, si moitas veces creo que é un risco, e incluso con colegas, no, que tamén che falan para preguntarche movidas, que a ver como dá resposta a todo iso. Eu non sei dar resposta a moitas cousas. Si, non sei. Terá algo de bo, pero ainda non o escuro. Vale. Eu penso que sí que ten moito de bo, non? Polo menos eu penso que a curiosidade sempre de que se che fan unha pregunta, oye, e esta grieta por qué? E eu non teño ni idea, pero vou a investigalo. Eso sí. Pois por aí. Marta? Pois eu creo que a nosa formación é extraordinariamente transversal, entón entendo que nos podemos interpretar moitísimas cuestións, tanto técnicas, normativas, económicas, sociais, ambientais, ao mesmo tempo. Entón, para mí, eso me parece unha virtude, unha fortaleza moi grande. Que pasa? Que para mí o risco é intentar saber de todo. Para mí, unha arquitecta, a mellor arquitecta, non é a que sabe de todo, senón é a que é capaz de conectar todos esos coñecementos e liderar equipos multidisciplinares, que aquí vemos que hai moitos tipos de exercer arquitectura, pero tamén para exercer arquitectura necesitamos moitos máis compañeiros. No caso da administración, pois na parte de planeamento, de planificación, non só hai arquitectos, hai xeógrafos, hai moitísimo. Entón, para mí, unha boa arquitecta é a que é capaz de compoñer eso. Pero eso, sin chegar ao risco de querer saber de todo. É casi imposible. Xa, especializarse en todo é imposible. É imposible. E a veces parece que intentamos. Intentamos, pero non. Lara? Unha combinación das dúas cousas. Eu, por exemplo, incluso como ilustradora, moitas veces teño que usar como o meu poder ás veces para pôr límites e decir, no, é que esta tipografía teno que facer un diseñador gráfico que o que sabe, ou esta maquetación, se podo e se teño marxen para facelo, sempre vou intentar manter esa profesionalización, porque senón se te deixas ir, todo se tende a precarizar e que cada vez se sigan menos como os distintos pasos para que as cousas funcionen. E creo que
que as arquitectos tamén nos educa un pouco niso, no? Para saber superficialmente un pouco de todo e despois ti xa profundizas donde queres. E tamén creo, por exemplo, que fin de semana pasado estuve nun festival de diseño que era máis ben diseñadores gráficos e de outras disciplinas, se gustaba máis de artista ali no medio, e chamoume moita atención que todas as mulleres, que eran moi pros, a verdad, cando expoñían, falaban de muller todoterreno e os homes cando expoñían non facían ningunha alusión a iso. E dame a impresión de como que ao final as mulleres sempre temos que facer moito máis traballo para que se nos considere o mismo nivel. Creo que aínda sigue un pouco iso aí, porque, ostra, chamoume moita atención que xente moi pro seguirse como facendo ese tipo de alusións, non? Sí, totalmente. É como que nós necesitamos ter moito máis asegurado que vamos a contar que os homes, en xeral. Sí. Teño menos medo a mediocridade. Sí. Pois, seguindo un pouco con isto, como pensades que nos percibe a sociedade cando exercemos fora da arquitectura? Porque é verdade que sempre se dice que somos un sector moi desconectado do común, e non sei se todos estos achegamentos que facemos, salíndonos un pouco da construción, nos achegan ou nos alonxan da sociedade? Que pensades? Que o ven como unha ameaza ou ao revés, que nos humanizan? Eu diría, polo menos no meu caso, considero que sí, que a min esta parte, por exemplo, que falaba da gobernanza tal, a min humaniza bastante, porque é verdad que na carreira, por exemplo, non se plantexa, non se fala na parte do urbanismo da importancia que ten calquera persona que non sexa arquitecta, é dicir, xa non especialistas que tamén noutras ramas, sino a propia xente que configura os territorios e que ten moito que dicir, temos moito que escoitar. Eu vexo, sí, como que moitas veces dende o traballo de oficina, parece que se diseñan cousas sin ter iso en conta, é fundamental, mírase de primeiras, en canto ves unha estrategia e ves que está plantexada desa maneira, pois é moi distinta a calquera outra. Creo que é moi importante. Por exemplo, a mí isto de arquitectura convencional e demais, a min pásame moito que eu cando me presento e quero dicir un pouco que me dedico, como que sempre tiro o tópico de son arquitecta, pero non arquitecta de verdade, sabes? Como sí, non construyo hospitales. Claro, non son ese tipo de arquitecta que temos como na cabeza. Porque sí que é verdad que a veces como que si te pos a explicar, tamén a mí me pasa, porque si me poño a explicar digo, que pedante, o sea, de repente explicar a alguén que non lle interesa unha mierda de realmente de que vai eso, sabes? E dicir, pues non son arquitecta, pero bueno, non arquitecta de verdade, xa está. Bueno, non sei se eso me achega ou me alonxa, pero creo que te achega. A maneira máis fácil, sí. Marta? Pois é verdade que cando dis que eres arquitecta, a xente o que pensa que estás deseñando edificios, non? Entón, cando digo que son arquitecta municipal, casi teño que explicar que é o meu día a día para que a xente entenda, pero é verdade que cada vez que vai pasando o tempo a xente xa entende que unha arquitecta non só se dedica a deseñar, senón tamén está incluída na planificación urbana, tamén fala de sustentabilidade, tamén fala de rehabilitación, e eu creo que estamos abrindo esa mente. É verdade que, como decías tú, parece que é un intrusismo, non? Que decidimos que somos arquitectas, pero non deseñan, pero eu creo que o que hai que explicar á xente é visibilizar que non é a idea tradicional que temos de arquitectura, que hai moitas máis opcións que se poden levar a cabo a través da arquitectura ou desde a arquitectura. Lara? Pois mira, eu cando digo que son artista, a xente pensa que son actriz ou cantante. Cando digo, non, son ilustradora, haces dibujitos? Non, recorto e pego. E xa cando digo que fago colas, dicen, que iso, sabes? De feito, cando a xente me dice colajista, porque xa non saben se son artista, ilustradora, tal, digo, artista, ilustradora. Colaxe é unha técnica. E despois, pois, todas esas cosas de, pois, non, pero tamén son arquitecta, pois é como añadir información sobre ti, porque, pois sí, desgraciadamente, pois a moitas palabras hai moitas connotacións añadidas, non? E intrusista non me sinto porque, evidentemente, non era a primeira muller que se dedicaba solo expresamente ao colas, pero non eran moi visibles, así que tampouco me sentín... A xente non entendía moi ben o que facía daquela e pouco a pouco pois fun como dignificando no meu pequeno universo o que fago. E creo que ao final tamén
Mais, por exemplo, cando xa exerceches como arquitecta, eu de obra que me gustaba moito, e non me despeinaba se lle tiñen que decir a 4 tipos este murete abaixo. Sabes, creo que tamén desa dureza de obra Curte. métela na da carreira tamén, porque é dura, que para que nos vamos a enganar, pois iso curte. Tamén creo que te vai facer, dediques o que che dediques, así como máis tirada para diante e mira... Sí, sí, sí. Falábamoslo antes. Sí, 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 eu creo que iso tamén fai e curte. Sí, sí. Sí, falábamoslo antes, que lle comentaba a Ana que eu despois de pasar pola ETSA que me sinto unha persona invencible, como que nada me pode dañar, que con un superpoder adquirido. Bueno, falando de todo isto, que, bueno, xa somos de xeracións anteriores, unhas máis que outras, pero o futuro da profesión pasa pola diversificación, que credes? Porque eu acórdome de moito, de cando eu estaba rematando a carreira, había moito debate, cando se quería presentar un PFC que non implicase construcción, ¿no? Que fose o mellor, eso, pois non construir, como falábamos na anterior poñencia. Que pensades? Que pensades se de repente, pois eso, se plantexa eso, un protagonismo das redes sociais, do que sexa? A min pasoume iso tal cual na carreira, que comecei un proxecto, quería facelo máis urbanístico, ao final non foi pa diante, deixei, non comecei o ano seguinte con outro porque non encontraba motivación nesa idea de construir, bueno, esa cousa en concreto que nos pedían, porque ás veces é iso, no, que de repente tes que facer algo e ni siquiera se fai a pregunta antes de si isto que estás facendo ten sentido ou non. O sea, realmente isto responde a un objetivo que ten sentido ou a un reto real da xente que vive nese lugar, e que moitas veces como que nos desconecta un pouco esa parte. Eu creo que a diversificación é enriquecedora, porque no sector no que traballo eu, diría que hai moi pouca xente traballando dende a arquitectura, o sea, dicir, é un espazo que realmente poderíamos ocuparnos e que se está deixando, creo que tamén un pouco porque se considera urbanismo menor, ¿no? Como o que non é planeamento urbano que é lei, de repente urbanismo menor, o fan consultorías que traballan pois na parte de non sei, pois economía ou ciencias políticas, ou sí, que tamén pode ter que ver con isto, pero quero dicir que é un espazo que podíamos ocuparnos e que non o facemos, creo que quizáis porque eso, de repente hai un marco no que non collemos, no? Sí. Ou no que pensamos que non collemos. Eu creo que é chulísimo entrar nesas disciplinas porque ademais notas que aportas cousas que como arquitectos podemos aportar en moitas disciplinas distintas, e é chulo tamén como colaborar con outra xente e aprender e tamén mostrar cousas do que podemos facer nós. Entón creo que eu animaría a todo o mundo a diversificar, sí. Moi ben. Marta? Sí, eu creo que sí, que a diversificación é normal. Temos moitos retos por delante, non? A emerxencia climática, a accesibilidade, a digitalización, a planificación urbana sostible. Creo que hai que ter esos equipos híbridos e toda esa xente que pode falar de calquer punto. Me parece moi interesante. Está claro que as compañeiras compañeiros que acaben agora a carreira non van ter esa idea tradicional tan lineal de estudo arquitectura e acabo nun estudio edifico e executo edificios. Eu creo que nós non somos a excepción, senón somos como a evolución natural da nosa formación. Xa, é curioso, porque te pos a pensar, por exemplo, eu noutras profesións que falábamos antes dos médicos, os médicos non diversifican, o sea, hai como, no, certos sectores da sociedade que, bueno, que se especializan moito e nos parece que tamén nos especializamos, pero a vez nos diversificamos naturalmente. Lara? Sí, e aparte eu creo que ao final, o sea, menos mal que xa se acabou un pouco iso de estudias arquitectura e xa pensabas en ser unha arquitecta famosa, non? Iso xa se acabou, menos mal, e creo que ao final a carreira que estudies ou a profesión, que ás veces pois podes facer elexir un oficio e non pasar pola universidade, o que escollas nesa época de un pouco de descubrirte a ti mesmo, de quen eres, creo que simplemente che vai a axudar un pouco a ver o mundo dunha forma determinada, e creo que para iso sirve pois estudiar unha determinada profesión. Pois eu creo que nós somos máis analíticas, miramos todo en gran conxunto e gustanos encontrar solucións a cousas que vemos, non? E creo que é polas actitudes que tiñamos primeiro e porque as desarrollamos moito na carreira. E
E creo que sí, que evidentemente creo que se vai diversificar porque todos somos super distintas. É verdad. E se nos dá ben o que diversificamos. E xa para rematar, pero é verdad que, bueno, xa saliu a colación porque é inevitable, pero decidín poñer esta pregunta de peche porque a mí sempre me costa moito cando me pregunta fai unha mini biografía, son incapaz de definirme nunha palabra. E na miña biografía de Instagram poño, son arquitecta porque é o que máis me costou conseguir, non? Pero simplemente por eso. Entonces, si vos preguntan que vos definades brevemente, si pode ser nunha palabra, que profesión decides que tedes? Que prima, sobre todo estas cousas que facedes? Eu diría que agora diría urbanista, porque ¿Sí? creo que sí, porque é verdad que eso, que ás veces arquitecta como que se relaciona cunha parte que quizáis non me representa tanto, e urbanista quizáis un pouco máis, non sei se é exactamente a verdad. De feito, onte estaba como preparando un pouco a presentación, dando voltas por casa e dicindo Que soy? Claro, como digo isto sin que pareza pedante, sin de repente contar cousas que non interesan ou centrar a importancia no que a mí me parece importante. Entón, se tuvese que dicir unha palabra, diría esa, non sei se me define moito, pero... Sí. Urbanismo é moi abstracto, é a que máis achega, sí, efectivamente. Como é tan amplo, de repente, pues, dis urbanista, bueno, vale. Claro. Marta? Eu a verdade que sempre digo, eu son arquitecta, se veo que teñen algo de interese, xa lle digo, non, son arquitecta municipal, traballo para a administración, explico un pouquiño, porque para min arquitecta nunca deixa de ser arquitecta, porque eu creo que é como vamos crecendo, como nos vamos formando. Eu decidín hacer arquitectura porque xa todo o mundo me dicía, es que ti vas a ser arquitecta, porque eu de pequena debuxaba as rúas, debuxaba as casas desde arriba e expoñía a piscina na cuberta. Non me entón digas. a xente alucinaba, dicía, esta chavala fatal. E cando tiñamos, pois eso, no colexio, íbamos ao concello a preguntar, todo o mundo preguntaba cousiñas de parques e tal, eu preguntaba que por que as aceras nalgún punto eran máis anchas e outras máis estreitas. Non me entendía. Era teu É destino. como a túa formación o que te vai facendo, non? O fin de carreira eu fixen en Sicilia. Os compañeiros dali da universidade tiñan un curso, bueno, un proxecto que tiña premio para urbanizar un barrio que a verdade que estaba fatal, e gañei eu, me presentei eu. Estaba ali, estuvimos uns días e me presentei con os compañeiros de ali, ¿no? Os italianos. É algo que sempre me gustou, entonces eu intento que nunca deixes de ser arquitecta, tú sigues a túa formación e o que te leva, te dediques o que te dediques, estés no ámbito no que estés. Sí, isto mo dixo, eu traballei durante uns meses nun estudio de arquitectura e lle comentaba estos medos e dúbidas, inquedanzas a arquitecta do estudio me decía que ela se consideraba a sí mesma unha arquitecta que de repente facía outras cousas, que de repente camarera ou de repente o que sexa, non? Pero arquitecta sempre. Lara? A ver, eu digo que son artista que bastante me costou Sí, é que é moi amplo aceptalo, tamén. sabes, Tes para máis mí é sinxelo. amplio, teño pinta de artista, xa está, non sabe, a xente non sabe de que me dedico, pero claramente tamén creo que sí que teño mente de arquitecta, e iso yo digo á xente, creo que os arquitectos sempre lle intentamos dar como esa segunda volta ás cousas, e creo que eu teño esa mentalidade e son moi analítica de unha forma moi natural, o sea, sábeme solo analizar en conxunto e iso axúdame moito para o meu traballo. Entón, artista con mente de arquitecta. Moi ben. Bueno, pues penso que xa estaría, verdad? Nada, moitas gracias a todas.